Ahora que xa dormín, e o cerebro me funcionou sobre o que vin dos Mossos d'Escuadra totalmente integrados no ensino, que é unha especie de proxecto piloto o que ti queiras, e que cadra con algo que eu comentei aquí a principios de ano e que levo moito tempo comentando na vida. Unha cousa que debiamos de facer, persoas adultas, seres humanos, seres políticos, antes de decidir que berramos nas consignas, antes de decidir que discurso público manexamos, é pensar que decisións políticas poden tomar a conto do noso discurso. Eu, bueno, dame igual. A quen lle pareza mal, mira, a mí tamén me parecen mal moitas cousas. Cando din ensino de calidade e falan das melloras para o alumnado, son moito de dicir, é que non pedimos nós mellores condicións, é pola calidade do ensino. Non é certo. E non vou dicir que hai unha mala intención. Aquí volve encaixar moito o da ignorancia organizada. E é unha especie de discurso, o discurso docente, que ven de lonxe que sexa así, onde se vai alienando. Hai docentes que teñen máis claro o que fai falta e todo máis? Sí. Son eses discursos os visibles? Non. Por qué? Porque, en xeral, o ser humano, en xeral, busca un pouco simplificar. Nunha sociedade tan individualista, efectivamente, buscamos o meu, é dicir, o docente vaise preocupar de si. Como corpo docente entra o corporativismo que hai en todas as profesións, que non é malo en sí, porque unha cousa é mirar a sociedade no conxunto e ver onde falla, e outra cousa é que eu agora estou aquí e fago as miñas loitas. O corporativismo non é malo en sí, é necesario. E cada persoa, cada grupo, cada gremio está pedindo para sí, e todo isto despois, en política, pois vaise tratando. É que ao final é o desde o vínculo pequeno. A sociedade tamén é así. Temos que facer cadrar as necesidades de todas as persoas. Unha das razóns onde podes ver que o profesorado nesas berros e demais, e neses discursos, non piden nada pro alumnado, é, por exemplo, que os docentes, cando falan de precariedade, ao mellor están falando dunhas condicións que lle resultan inxustas, ou que son que hai que mellorar, non? Que están hai moitos anos así e buscan a mellora, e isto é lexítimo. Cando eles falan de precariedade, teñen claro o que queren. Queren, por exemplo, que os docentes interinos cobren o brán, e isto noméano. Saben ben o que queren. Cando falan do alumnado, o relato de alumnado disruptivo, tóxicos, violentos, non atenden, non saben multiplicar, non saben identificar un verbo, xa está. E aquí veño eu cunha cousa que hai moitos anos que digo. Hai que revisar os currículos. O alumnado chega á secundaria sen competencias lingüísticas e sen competencia matemática básica.
O alumnado ten que saír da primaria con competencias lingüísticas nas dúas linguas do país e que a competencia matemática básica para a vida. E xa, vamos, ata que acaben a eso xa a competencia matemática Premium Plus da vida cotiá. Eu, hai moitos anos, que teño clara que ese alumnado que está ese alumnado disruptivo que che rebenta a aula son rapaces e rapazas frustrados porque estás falando de cousas que si viron, coñecementos que viron, pero non asentaron. Revisar os currículos. Se eu estou aquí en secundaria dicindo é que non saben multiplicar, porque as familias son unha merda, tes que pensar, non, espera, as familias non están aprendendo a multiplicar. Hai que mirar á primaria. Que pasa na primaria? Por que me chegan á secundaria sen as competencias básicas matemáticas? E os da primaria terán que dicir: hai que revisar o currículo. Resulta que están comezando a multiplicar en segundo de primaria, vou falar de cousas que sei certas. E ao mellor resulta que en segundo de primaria, a nivel madurativo, non teñen a capacidade de abstracción para comprender a operación de multiplicar. E isto vano arrastrando. Ao final aprobou, botou case a bonoloto e unhas cuantas contas saíronlle ben, aprobou o exame, pero o de multiplicar todo mal, non? Pero pasou de segundo a terceiro. Pero non sabía multiplicar. Mellor tes que ir á proba e dicir: pasou porque noutros exercicios si que o fixo, pero non multiplicaba. Pois é que ao mellor en segundo de primaria non teñen que multiplicar. Si? E hai que revisar ese currículo. Eu vino como a nai. Que sentido fai que teñan toda esta cantidade e non asenten nada? Non asentan os coñecementos. Isto arrástrano. Pero cando o profesorado fala unha mellora na calidade do ensino, é o profesorado que tiña que pedir isto. Porque as familias que tanto critican tantas veces, a veces é ao contrario, confían en que se vos vedes que iso está ben, será que está ben. Moito se fala que as familias non respetan aos docentes. Mira, eu non vos respeto por defecto. Pero é que o máis das familias confían en que os contidos son os correctos, porque os estades revisando vós. Vós, no exercicio da vosa profesión, estades revisando eses contidos. E non estades dicindo, vamos a ver, non é o momento de multiplicar. Non. Despois abres Twitter e atopas un gran debate sobre se hai que memorizar as tablas de multiplicar ou non hai que memorizar as tablas de multiplicar. Que é o debate máis absurdo da historia, porque eu oíno moitas veces, cando andaba metida nesas tranjalladas da AMPA, que dixo, vamos a ver, isto, cando pedides aos políticos, os políticos non van decidir por lei se hai que aprender as tablas. Estades tendo un debate sobre se ti és mellor porque os fas memorizar as tablas e ti és peor porque fas un Kahoot. Podedes parar de facer Kahoots nas escolas. Pero nadie está dicindo estas crianzas non teñen madurez cognitiva para abstraer e comprender unha operación
deste calibre. Están en segundo, teñen 7 anos, pois mira, é que ao mellor non se poden coller as multiplicacións ata a última avaliación de terceiro de primaria. Porque o importante é que despois levan atraso. O atraso lévano cando metemos todo, porque hai que aprender todo, e non asentan o coñecemento. Levan o atraso e levan a frustración e unha sensación de incompetencia. É dicir, ademais reventamos a autoestima das crianzas. Isto sí que o hai que revisar. E o profesorado berra ensino de calidade, pero non está facendo o exercicio de pedir especificamente algo que é bastante sinxelo, que é modificar os currículos. Pero cando berran precariedade, saben exactamente o que están pedindo. Logo non están pensando na mellora do ensino no global, senón na mellora daquelas cousas que pertencen ao ensino que os benefician. Cando despois crean un relato sobre disruptivos, non sei que, pero non afondan en que lle pasa ao alumnado para ser así, chega a consecuencia lóxica. Ademais din, non temos autoridade, non se nos respecta. E isto pode ser real en moitos puntos, pero hai uns motivos. Do mesmo xeito que dicimos que isto é precario, porque resulta que en xullo e agosto vou para a miña casa e non cobro, podemos dicir que o alumno non nos respecta porque acumula unha frustración que ten que ver co currículo escolar. Cando o profesorado di que fan falta máis docentes, pero isto é porque queren menos horas lectivas, tamén só están pensando na parte que lles afecta. Queremos menos horas lectivas, pareceme correcto. Hai que preparar material, hai que corrixir, hai que buscar cousas, adaptar cada curso, pois terás unha aula que funciona mellor así, outra máis tal. En secundaria, ás veces veñen os rapaces de distintos centros, veñen con distintas formas, non? De aprender. Menos horas lectivas. E aquí din máis profesorado. Por que non estamos dicindo que moitas veces son disruptivos, que están dando polo saco na aula, porque están saturados? Menos horas lectivas, máis descansos durante o horario lectivo pro alumnado. Un alumnado que sabemos de sobras que ten problemas de saúde mental. Así, no global. E isto sí que está pasando en todos os centros. Máis descansos durante o horario lectivo. Isto tamén é relativamente fácil. Por un lado, por exemplo, en Galicia, hai asignaturas ás que se lles pode aínda reducir o horario. É así. E o tempo de descanso que deixase a maiores pode incluso xestionalo cada centro. Cada centro pode decidir se agora imos ter, imagínate, 20 minutos máis de mañá, donde o alumnado non está obrigado a que sexa tempo lectivo, podemos decidir ter un recreo máis de 20 minutos, podemos decidir facer 2 recreos de 25 minutos, podemos decidir que entre unha clase e a outra imos dar 5 minutos nos que, sí, van poder ir ao baño, contarlle un conto do lado.
airear a mente. Daquela, é relativamente fácil. Pero isto non se está sinalando. Só se queda en que eu teño claro. Revisar os currículos é baixar o horario lectivo do profesorado e do alumnado. Eu teño claro. O de rebaixar o horario lectivo, é dicir, dar máis descansos ao longo da mañá, tampouco non é que se me ocurriu a min absurdamente un día que estaba aquí, de random de pacotilla cas miñas reflexións. Isto podémolo ver en outros sistemas educativos, como por exemplo o finlandés, que sempre é de referencia. Non queremos ser Finlandia, pero sí que sabemos que teñen eses descansos cognitivos, chámanse así. Non é para que anden de castróns no patio. É para que a cabeza descanse. Nun contexto de baixa saúde mental, con tanto alumnado NEAI, ou seja, toda esta saturación cognitiva, onde de repente empezamos a abrir protocolos, porque non atende, porque non se relaciona ben cos outros, porque non sei que. Problemas cognitivos. Pero non se nos ocorreu que unha mente en desenvolvemento estáse tamén desenvolvendo cognitivamente. E quizáis precisa descanso cognitivo. Vai revisar os currículos porque precisa descanso cognitivo para desenvolverse correctamente. Non ir aínda a unha academia pola tarde para acadar unhas competencias académicas para as que o seu cerebro non está preparado. Porque cando van ás aulas polas tardes para poder aprobar, non están asentando coñecementos. Moitas veces están aprendendo estrategias para conseguir cubrir a proba, o exame, da forma correcta na que é apto. Vale, e agora aprobou. Pero asentou eses coñecementos. E dirás, que lista és? Xa vos lo digo eu que non. Porque se chegan á secundaria, escriben, como escriben, sí. A comprensión lectora, competencia matemática, xusto, non saben multiplicar decimales, dividir con decimales, o sea, todo iso xa non o saben facer. Vamos, non preciso eu ser pedagoga para agora diagnosticar socialmente que na primaria non están asentando e adquirindo competencias académicas que precisan. Non se trata de aprender máis cousas. Trátase de aprender mellor. Asentar eses coñecementos para que despois vayan á aula e, mellor ou peor, non se frustren e non estean pensando que eu son tonta. O currículo debería deixar unha aula tipo 25, 20, 30 alumnos, dame igual. E aquí, ollo, porque aquí é ratio, importa menos que vos parece, cando só falamos desto. Debería de ser deixar que 4 ou 5 alumnos na aula fosen renqueando, porque son os que máis lle costa, porque o currículo ten que ser para a masa, para a maioría. E non o que está pasando, que na aula só 4 ou 5 consiguen realmente ir con algo de folgo, non? É que é xusto ao revés.
E como se chegou aquí? Porque agora a rapazada non é ben dada, é así, non. Chegouse porque agora o currículo non é axeitado ao propio proceso de desenvolverse dun ser humano. O proceso de aprendizaxe ten as súas formas. Hai que adaptar o sistema educativo ás crianzas e non as crianzas ao sistema educativo. As crianzas son seres humanos en desenvolvemento. Se non están ben na escola, e isto é algo xeral, hai que adaptar a escola a eses seres humanos e non eses seres humanos á escola. A un sistema educativo que alguén lle sal falando mal da punta da caralla que é isto. É que non pode ser. É que isto é a cousa máis deshumanizante que se ven facendo 15, 20 anos para aquí co alumnado. O tema de educación pareceme tan complexo, tan complexo, que eu estando aí nas AMPAs, aquí na miña casa, facendo pancartas e as de San Dios, e falando onde hai que falar, non no TikTok, sí? Desde as AMPAs, xornadas que docentes familias, toda esta cousa, deime conta de que ninguén quere abordar a complexidade de todo iso. Por un ensino de calidade. Ainda teño pancartas na casa disto. Unha calamidade. Por un ensino de calidade. Como se isto, sabes, non sei, mandamos unha carta a Román, queremos un ensino de calidade, pin. E despois pasan estas cousas, que falamos de alumnado disruptivo, violencia nas aulas, así, a golpe de consigna e de victimización, o problema que é para min como a docente no meu traballo precario e tal, sí, todo isto que fai a infancia, e falámoslo así, e chegan as consecuencias políticas lóxicas. Vamos protexerte. E ti que és unha autoridade pública que declaras abertamente que non hai respeto nin por parte do alumnado nin por parte das familias, e o Estado, a ti que és a miña autoridade, que és a persoa encargada de aplicar as miñas políticas, executas o poder do Estado, se a poboación non te está respectando, eu voute protexer. Como? Poñendo unha autoridade superior a controlar a todos eses vándalos, familias, alumnado, chungirmo, para que colabore contigo e poidamos disciplinar isto. Porque isto tamén o pediu o profesorado. Sancións, se multasen ás familias. Verías como hai que actuar máis rápido e con maiores sancións. Isto lino eu en El Confidencial, creo. Vale. Quen pode actuar máis rápido que un docente? As forzas da orde. Porque un docente é un pedagogo, unha pedagoga. O seu traballo, aínda que sexa autoridade, non é un traballo da inmediatez. E isto o profesorado tamén nos está levando moi mal. Porque vivimos na era da inmediatez.
Aquí, que o dixen outro día en Carballo, que teñen esta cousa para as crianzas de Landras a Carballos, que é moi bonito, ademais, moi poético. A docencia é somentar Landras e coidar esa carballeira. Non hai inmediatez.